Espero non dormirvos, aínda que agora é moi propicia para eso. Vou a ocupar só unha parte do tempo que me aparece asignado no programa, máis que nada para deixar despois tempo para que poidades preguntar as cuestións que consideredes pertinentes. Bueno, pois se acaso entablar un debate que pois igual é tan interesante ou máis, seguramente máis interesante que un monólogo pola miña parte, non? Bueno, o Concello de Santiago decidiu, cando tivo lugar a primeira convocatoria dos plans de sostibilidade turística en destino, decideu presentar unha proposta a esa convocatoria, unha proposta que foi avaliada pola comunidade autónoma e logo pola Secretaría de Estado de Turismo e que foi seleccionada, unha das dúas de Galicia seleccionadas nesa primeira convocatoria de plans de sostibilidade turística en destino, e que é un pouco a que eu vos vou a presentar un pouco nos seus porqués, sobre todo, non? Santiago tivo na década dos 2000, na metade desa década, lá polo 2005-2006, tivo un plan de excelencia turística, que eran, bueno, pois un pouco uns plans tamén que trataban de apoiar económicamente tamén, por suposto, pois digamos as políticas turísticas de un determinado destino, non? Claro, dende entón hasta ahora, pois cambiaron sustancialmente algúns elementos paradigmáticos das estrategias turísticas, diría eu, non? Porque o problema da sostibilidade non era un problema que estivera aínda no primeiro plano das preocupacións nesa altura, a diferencia do que agora acontece, e máis ben o que se pretendía era simplemente mellorar algúns aspectos da en fin da oferta turística do destino e incidir sobre todo na promoción, non? En facilitar en gran medida que o destino, pois digamos, se promocionase mellor, non? O que tivese unha maior proxección como destino turístico. Bueno, agora, como digo, a preocupación esencial é outra, obviamente eso pois imbúe de alguna maneira o contido dos plans de sostibilidade turística que solicitan as administracións públicas. Esta primeira convocatoria estaba destinada a administracións locais, exclusivamente só podían solicitar administracións locais, e por tanto, bueno, pois digamos que os obxectivos que se buscan e que de alguna maneira dan contido a eses plans son outros, non? Partindo de que, claro, cada realidade de cada destino turístico pois é diferente. Uns destinos pois ten aínda, digamos, unha capacidade de crecemento ou de soportar unha maior carga ou presión turística, ou como se lle queira chamar, moito maior. Outros están máis no límite, algúns queren en fin, diversificar a súa oferta ou reorientala
por completo, outros o que queren é incidir nalgúns elementos que xa forman parte da súa identidade como destinos turísticos, pero en todo caso, iso é unha cousa que tamén me gustaría decir nesta introducción. Claro, en todo caso, partindo da idea, dende o ámbito das administracións públicas, en concreto das administracións públicas locais, que, claro, o turismo se concibe tamén, ou se concibe moi esencialmente, como unha actividade económica. Como unha actividade económica. En fin, durante unha época incluso se lle chamou, a nivel de España, sobre todo, se falaba da industria turística, non? Bueno, en fin, probablemente o concepto de industria e turismo non van moi da man, pero é certo que o turismo é, para España no seu conxunto, unha actividade turística moi relevante e, falando de Santiago, pois é unha actividade económica que probablemente aporta arredor do 20% do PIB da cidade, é dicir, a riqueza que se xenera na cidade nun 20% ben xenerada pola actividade turística e todo o que ten que ver con o que a actividade turística move, non? Claro, nese sentido hai dous elementos que hai que ter moi en conta e que son por outra parte obvios, non? Por un lado, si falamos de unha actividade económica que ten un peso esencial na economía local, non resulta prescindible, ou polo menos non resulta prescindible dun xeito inmediato e dun xeito radical, non? Por tanto, non é plantexable unha especie de reconversión do ecosistema turístico na medida en que iso suporía unha perda de riqueza para a propia cidade, unha perda de postos de traballo, unha perda de actividade económica, unha perda de establecementos mercantís ou de establecementos que ten que ver co ámbito turístico ou que, por outra parte, ademais, ten unha repercusión xeral, non? O empobrecemento, pois, en fin, pensaban os economistas, pois é algo que se produce en cadena e que non afecta solo o sector no que directamente pode incidir, non? Entón, eso é un elemento que hai que ter en conta, pero, por outro lado, tamén hai que ter en conta, ese sí que é un elemento que hasta fai relativamente poucos anos non se tiña moito en consideración, esa actividade ten que convertirse en sostible. Ten que convertirse en sostible no tempo, ten que convertirse en sostible economicamente, ten que ser sostible medioambientalmente, ten que ser sostible laboralmente, é dicir, ten que ser unha actividade que non deteriore o propio ecosistema no que se desenvolve, por tanto, que o ecosistema sexa capaz de soportala con criterios de racionalidade e que, por así decirlo, utilizando unha expresión máis vulgar, pois non supoña matar a galiña dos ovos de ouro, non? O sea, o turismo é unha actividade que xenera moita riqueza, pero se termina sendo unha actividade que perde todo o seu encanto, para decirlo tamén en términos vulgares, pois está matando o seu propio futuro nese ámbito, non? Bueno, pois estas dúas liñas que parecen antagónicas, pero que non poden selo, e que hai que tratar de concilialas, están un pouco na base do porqué dos eixos do plan de sostibilidade turística que nos presentamos e que nos foi concedido. Claro,
Estes plans foron outorgados a finais do ano 20. Estamos pensábamos que estábamos ao final da pandemia, pero logo resultou que non estábamos ao final da pandemia e que aínda non estamos fora da pandemia. En fin, entón, eso incideu un pouco en como nos plantexamos tamén o desenvolvemento de algunhas das iniciativas do plan, non? Tamén por dúas razóns. Por unha parte, porque, claro, unha cidade como Santiago, na que o 20% da súa economía depende do turismo, ou seja, depende dun sector que eu creo que, sen dúbida, foi o máis afectado pola pandemia, porque, claro, o turismo, cando non hai mobilidade, prácticamente deixa de existir. E durante moitos meses non houbo en absoluto mobilidade e durante outros moitos meses a mobilidade estivo moi limitada, non? Por tanto, por unha parte, o sector estivo nun período de letargo forzoso, en fin, necesitado de axudas públicas para manter o propio tecido económico, para non pechar os negocios, para que, en fin, os empleados que estaban sin poder traballar, pois estiveran en ERTEs, para que, bueno, pois tiveran axudas para atender os gastos constantes e básicos, aínda que non estiveran abertos e non tiveran ingresos, porque moitos locales, pois, a maioría dos locais, por exemplo, en Santiago, os locais de hostelería, pois son alugueres, o que explota ese local ten que pagar igual o aluguer, teña encendido, teña aberto ou teña cerrado, non? Por máis alá de que poida negociar co propietario a posibilidade de que, en fin, voluntariamente lle reduza ou lle condone algúns meses de pago, non? Por tanto, claro, o que debería ser o inicio da execución coincideu con un período de letargo, pero logo tamén había un pouco a expectativa de ver que pasaba despois, ou seja, como se recuperaba o sector despois desa situación de absoluta anormalidade, que non se coñecía, non había memoria realmente de coñecer unha situación semellante para o sector turístico, dende que, digamos, ten a relevancia que ten na economía actual, non? Bueno, eso levounos a conveniencia de aproveitar ese tempo á espera de saber por onde iba a ir a realidade e cando íbamos a recuperar unha situación de certa normalidade ou de normalidade, digamos, levounos a facer un pouco unha pausa e pensar, bueno, imos darlle unha volta a pensar como concretamos, como facemos algunhas das cousas que temos previstas no plan. Vamos a definilas mellor, porque afortunadamente os plans de sostibilidade turística están financiados, isto é unha cuestión técnica, pero é moi importante, están financiados con recursos propios das administracións, con recursos propios da Administración do Estado, da Xunta de Galicia e das administracións locais, e eso quere decir que a súa execución pode ser prorrogada, é decir, que aínda que haxa un período inicial de execución, o período de execución pode ser máis longo. Non hai ningún inconveniente en que o plan, en vez de executarse en 3 anos, pois se execute en 5 anos, por exemplo, non? Eso, claro, non acontece, por exemplo, cos plans que están financiados con fondos europeos, donde non hai esa posibilidade de prorrogar a execución dos plans financiados con fondos europeos máis alá do tempo previsto
para a súa execución, non? Bueno, entón, salvada esta cuestión, e pensando que isto non é unha cuestión, digamos, a facer cousas a corto plazo, sino a deseñar unha estrategia de turismo sostible e a pensar nalgúns elementos que poden contribuir a consolidar esa estrategia a medio e longo plazo, pois digamos que non nos apuramos na execución do plan. Entón, o que vou facer é, xa levo bastante tempo, pero bueno, vou ocupar algún máis, pero espero deixar de todas formas suficiente para un debate, vou a facer referencia a algunhas das accións de cada un dos eixes en que está definido ou pensado ou establecido o plan. Como seguramente sabedes, se se falou algo desto, pois os plans prevían na convocatoria que había que definir uns eixos de actuación e que dentro dos eixos había que definir algunhas accións a realizar. Coa salvedade de que as accións son modulables ou intercambiables ao longo da execución do plan, quero dicir que as accións non son algo inmutable, que non se poden cambiar, a medida que se vaya executando o plan, se parece que algunhas non son importantes ou non son de relevancia, pois pódense sustituir por outras ou pódense acumular os recursos previstos para esas accións a outras accións. Os eixos xa son, digamos, un pouco máis inmutables, aínda que tamén cabe a posibilidade de trasvasar recursos de un eixo a outro, sempre que así o aprobe a Comisión de Seguimento do Plan, que é unha comisión na que están representadas as tres administracións, a Administración do Estado, a Administración Autonómica e a Administración Local. Bueno, o primeiro eixo refírese á gobernanza, estrategia e activación do sector turístico, aínda que realmente, como vedes polas accións ou como podedes ver polas accións, o que máis ou no que máis énfase se pon é na gobernanza e na estrategia para un turismo sostible na cidade. E aí inclúese tamén, en vez de activación do sector, precisamente porque a situación pois pareceunos que non facía que eso fose algo tan imprescindible, aí é onde se ubicaron, digamos, os recursos para unha xerencia que impulse a execución do plan, non? Que accións pensamos en levar a cabo neste ámbito? Pois unha primeira, eu creo que é moi importante, é un pacto local. Bueno, o texto está en castelán porque é o texto que utilizamos para as comisións de seguimento, e como, bueno, está representada tamén a Administración do Estado, por cortesía, poñemos os textos en castelán, non? Digo que o primeiro elemento é un pacto local para o desenvolvemento dun turismo sostible, equilibrado, seguro e responsable. Bueno, de que queremos falar ou de que falamos cando falamos desto? En Santiago hai unha carga turística importante ao longo de bastantes meses ao ano. Probablemente 6 meses ao ano, non coa mesma incidencia todos os meses, pero hai unha carga importante, hai unha presencia importante de visitantes na cidade. Bueno, isto é o que, obviamente, ten como consecuencia que o turismo pois sexa o 20% do PIB da cidade, non? Dende fai algúns anos, dende aproximadamente fai 5 anos, coa excepción, obviamente, dos anos de pandemia,
o número de pernoctacións que hai na cidade o ano está no entorno, un poquinho por debaixo, pero no entorno de 1.500.000, o sea, un millón e medio de pernoctacións o ano, en todos os tipos de aloxamento, non? Este ano imos un pouco por debaixo do ano, digamos, normal, do último ano normal que tomamos como referencia, que é o 2019, non? Entonces estamos agora mesmo un 3,88, me parece, por debaixo das cifras do ano 2019. Isto que quere decir? Quere decir que probablemente a demanda está estabilizada nun nivel que non é baixo, que máis ben nun nivel elevado, pero está estabilizada. A pesar, por exemplo, de ser este ano, pois ano santo, aínda que, bueno, ano santo prorrogado, pero ano santo, ao fin e ao cabo, nos que sempre se producían uns picos de ocupación, non? Bueno, en Santiago, ademais, como acontece en casi todas as cidades, ou en moitas cidades, os visitantes concéntranse nuns determinados espacios. No noso caso, na zona bella, ou no casco histórico, ou no casco bello, como queirades chamarlle, e tamén en Santiago, de xeito peculiar, nas vías que son as entradas do camiño, dos camiños, mellor dito, o camiño francés, pero tamén dos outros camiños de Santiago, non? Bueno, hai unha certa percepción que nos, ademais, medimos nalgúnha medida, de que hai unha parte non despreciable, non é, digamos, a actitude mayoritaria frente aos visitantes ou frente ao turismo, pero hai unha parte de residentes que pon o acento nas molestias que causa o turismo ou nas molestias que causan os visitantes, non? Bueno, pois nos pensamos que hai que traballar para tratar de conciliar esta actividade económica tan importante para economía local, cos intereses, que son obviamente moi importantes, son os intereses básicos dos residentes, non? Dos cidadáns e das cidadás de Compostela. Por iso, creemos que hai que facer un pacto local polo turismo sostible. O sea, hai que chegar a un consenso de como facemos que o turismo impacte o menos posible na vida local. Para algunhas cousas, evidentemente, chegamos tarde. Para algunhas cousas, chegamos tarde. Falase moi a miúdo da perda de residentes no casco histórico. Eso ten moitos factores dos que o turismo é un máis, pero non é probablemente así o reflicten, ademais, os estudos empíricos, non é o elemento que máis expulsa residentes da zona bella, pero hai outros elementos que ten que ver, pois, con eso que a veces se di de convertir, pois, a zona bella nun parque temático, con tendas que son, homólogas ás que hai en calquer cidade que teña unha importante carga turística, etc. Para algunhas cousas, pois probablemente xa se chega tarde, adoptáronse algunhas medidas axeitadas no anterior mandato municipal, no que ten que ver, por exemplo, coa limitación de aloxamentos turísticos no casco vello, pero solo no casco vello. Agora estánse adoptando a nivel de toda a cidade, sobre todo co que ten que ver coa regulación dos pisos turísticos ou das vivendas de uso turístico e da súa regulación e limitación, porque é algo que non se fixera hasta o de agora a nivel xeral do conxunto da cidade. É algo que a forma de facelo
con garantías a través dunha modificación do plan xeral, e iso é o que se está tramitando agora mesmo. Se está tramitando xa esa modificación, ademais de facer outras cousas no ámbito, en fin, no ámbito judicial ou no ámbito da exixencia de cumplimento de norma, que despois, se acaso no coloquio, si sale, pois podemos falar deso, non? Pero bueno, eso é un tema sustancial tamén para ese pacto local para o desarrollo turístico, non? E vinculado a ese pacto local estaría, ou vinculado non, pero digamos tamén enmarcado dentro do que é a gobernanza e a estrategia do turismo sostible, estaría un observatorio de turismo sostible. Non hai realmente destino turístico que se precie, digamos, que non ten un observatorio donde poida analizar a realidade da situación turística da cidade prácticamente en tempo real, no día a día, e que eses datos osteña a administración turística, sexa local, pero tamén autonómica, no seu poder, para poder deseñar as estrategias turísticas que correspondan, non? Bueno, eses observatorios turísticos que, claro, no pasado se chamaban observatorios turísticos, agora deben ser observatorio de turismo sostible, é dicir, deben ser un observatorio de turismo, pero xa co obxectivo de que o turismo teña ese calificativo de sostibilidade. E, como consecuencia de todo eso, sí, agora sí, obviamente, o que se debe é deseñar unha estrategia de turismo sostible. Con ese pacto e con ese observatorio funcionando, temos os elementos para deseñar unha estrategia de turismo sostible na que, evidentemente, porque tampouco non nos parecía oportuno esperar ou non criamos que valía a pena esperar, xa empezamos a dar algúns pasos, por exemplo, este tema do que falaba da regulación das vivendas de uso turístico, non? Que estarán aí, probablemente, pero que son xa medidas que están en marcha, non? Bueno, logo hai un segundo eixo que ten que ver coa concepción do destino como un destino turístico intelixente, coa mobilidade e coa accesibilidade. Bueno, un destino turístico, para ser universal, para ser global, debe ter unha accesibilidade universal, e, por tanto, non debe haber ningún tipo de barreiras nin de limitacións nese sentido. Por eso, aí hai unha acción, por exemplo, en concreto, que é un plan de accesibilidade e deseño universal, que será unha cuestión que se contrate a través do plan para facer un plan de accesibilidade e deseño universal, e accesibilidade universal do conxunto da cidade, moi especialmente da cidade histórica, non? Bueno, tamén no ámbito do eixo 3 hai algunha cuestión moi concreta, pero eu creo que tamén importante, que é o tema da renovación da iluminación do patrimonio no casco histórico. Esta é unha cuestión que ten que ver coa propia posta en valor do patrimonio que ten a cidade. Santiago é unha cidade patrimonio da humanidade, pero tamén coa sostibilidade medioambiental. É dicir, agora mesmo, pois se vos dades unha volta pola cidade histórica, pois comprobaredes que a iluminación non é unha iluminación sostible medioambientalmente, no sentido de que sea unha iluminación de baixo consumo, pero, ademais, tampouco é unha iluminación que pon en valor o patrimonio arquitectónico da propia zona vella. Pois a iluminación
das plazas do entorno da catedral ou a iluminación de outros espazos moi singulares, como a Colexiata de Sar ou San Domingos de Bonaval ou algunhas igrexas do Casco Vello, pois non é tampouco unha iluminación especialmente coidada que poña en valor eses monumentos, non? Unha das cousas que nos pareceu que se podía facer para tratar de revitalizar o casco histórico tamén é apoiar as actividades productivas urbanas e as actividades de economía creativa na propia cidade, non? Bueno, cousas que ten que ver con artesanía ou arte, porque realmente a veces chamarlle artesanía a determinadas artes pois parece que é un pouco minoralas, non? Pero artes tradicionais que ten que ver co traballo da prata ou do acibeche ou de outro tipo de materiais e de elementos, creemos que contribuirían tamén a manter viva a cidade histórica cunha actividade económica que sexa tamén rendible, non? O eixo 4 ten que ver coa transición ecolóxica do sector. Aí falamos de impulso á economía circular no sector turístico. Bueno, a economía circular, eu creo que vos falaron ou falastes dela nalgúna das ponencias, é un elemento fundamental da sostibilidade. E no ámbito turístico, a verdade é que non está moi especificamente desenvolvida, non? Nos xa fixemos un estudo en dúas fases, aproveitamos este tempo para facer un estudo en dúas fases sobre como aplicar a economía circular ao sector turístico na cidade, e agora imos empezar o plan de execución ou de desenvolvemento destes objetivos, contando aquí un xeito fundamental cos sectores económicos implicados, é dicir, trátase de realizar accións de promoción, de apoio, de asesoramento os elementos implicados no ámbito da cidade nos servicios turísticos, que son moitos, porque obviamente non só son restaurantes, cafeterías e hotéis de todos os niveis, porque tamén son os guías turísticos ou tamén son os mayoristas de organización de turistas, os organizadores de eventos, os organizadores de congresos, etc. Hai moitos elementos implicados, obviamente, ademais, na cidade hai algún establecemento que é pioneiro en materia de economía circular, hemos falado moito con eles para utilizar tamén iso como un elemento de impulso, non? Tamén o compromiso contra o cambio climático, un pouco na mesma liña, probablemente accións de asesoramento e de impulso, un pouco aquí as accións, como digo, son accións a desenvolver da man do propio sector, é dicir, moitas das accións serán levadas a cabo a través de convenios pois con a asociación ou as asociacións de hostelería e de hotéis para que eles impliquen tamén os seus asociados neses elementos. E, ademais, moitas non son accións exclusivas do ámbito turístico, senón que son accións que ten que ver coa prestación de outros servicios no ámbito municipal, a recollida de lixo ou as que ten que ver co consumo de enerxía, etc. Como? Pois, dende
asesoramento para a eficiencia energética, hasta algún tipo de bonificación ou de elemento de premio, digamos, para os establecementos que, en fin, se apunten, por así decirlo, pois a seguir algunha acción específica en algún destes ámbitos, etc. Non? Bueno, e o punto 5, porque quero deixar por lo menos un cuarto de hora ou que quede para poder falar, para que vamos poder deixar preguntas. O punto 5 ten que ver coa renovación do marketing e a creación de novos produtos e experiencias sostibles. Bueno, aquí hai varias cuestións que ten que ver coa oferta de novos produtos turísticos, non? Bueno, de novas produtos ou si se prefiere chamarlle quizáis mellor de novas experiencias, non? O sea, que os visitantes teñan alternativas para facer máis cousas distintas que probablemente igual non responden ou non responden necesariamente a idea que eles traen prefixada ou que todos levamos prefixada cando visitamos algún lugar, non? Aquí estamos traballando nalgúnas liñas que non son grandísimos proxectos, non son megaproxectos, non temos a idea de abrir un parque temático, un Disney World ou nada parecido, por suposto, pero, por exemplo, vou poñer solo dous exemplos. Non sei se coñecedes, seguramente algúns coñecedes, hai unha semana que se celebra sempre en Santiago que lle chamamos a Semana do Patrimonio Invisible, no que unha semana na que se poden visitar determinados lugares que non son normalmente visitables, non? A verdade é que, en fin, son visitas guiadas, obviamente, e dá para moi pouco, non? Bueno, a nosa idea sería intentar ofrecer eso como un producto turístico, non? Que a xente coñeza que pode ir visitar pois determinados edificios que non están abertos ou ir a coñecer pois as minas dende as que se traía a auga a Compostela na Idade Media, en fin, algunhas cuestións dese tipo, non? Facer, obviamente, tería que ser un pack, porque iso hai que facelo con guías. Ou tamén algo que se fixo no pasado, despois deixouse de facer, e non é fácil de amañar, pero estamos tamén nesa idea, ofrecer, por exemplo, tamén como un producto turístico, pois unha visita a determinados conventos da cidade, que están cerrados, pero que ten algúns deles uns claustros moi, moi bonitos, incluso ten reliquias, para que, en fin, sea amante dese tipo de e que, bueno, que venden produtos, algún ten incluso dentro un museo, que son moi pouco coñecidos, non? Bueno, ofrecer obviamente rutas turísticas, non? Pois, por exemplo, unha ruta unha ruta literaria, en fin, pois visitando determinados lugares nos que se poida ubicar a presencia de determinados escritores, Lorca, Valle Inclán, etc., en Compostela, algún que vaya máis alá de Compostela, porque eso tamén ten unha ventaxa, quero dicir, se facemos un pack que permita, por exemplo, visitar pois determinados lugares do entorno que están a tiro de pedra, pero os que non se pode ir andando, pois, eu que sei, determinados pazos do entorno, bueno, con eso que conseguimos? Pois conseguimos incrementar a pernoctación, o sea, a xente, claro, si ten máis cousas que facer, pois igual se queda a dormir outra noite, non? Que é un dos obxectivos que como destino turístico temos, non? Bueno,
tamén a renovación da marca turística e da comunicación turística, pero isto son cousas xenéricas que normalmente levan todos os plans. Aí levamos unha cuestión que para min é un elemento importante do plan, que é un centro de cultura gastronómica de Galicia, no que si empezamos a traballar. Temos creado un comité asesor que xa se reuniu e que se volverá a reunir o día 6 de setembro, me parece. Temos un documento de conceptualización do que debe ser ese Centro de Cultura Gastronómica de Galicia, e temos un plan estratégico ou un plan xa con cifras económicas de como debería artellarse. Por que? Bueno, porque sen dúbida a gastronomía é un dos atractivos fundamentais de Santiago, de Galicia no seu conxunto, pero de Santiago tamén. En fin, ahora mesmo somos a cidade de Galicia con máis estrelas Michelin. Aparte de, o sea, non digo que estrelas Michelin sexa o que hai que, en fin, que vender como elemento de atractivo gastronómico, pero tamén, o sea, tamén temos eso e tamén temos unha oferta gastronómica como ningunha cidade en canto a cantidade e a calidade de oferta. Porque nos estudos de Big Data, donde a través das redes sociais te podes saber que din os que visitaron Santiago do que lles gustou, do que... Bueno, un elemento constante non é normalmente o primeiro elemento, porque o primeiro, pois, normalmente, pois, a catedral ou a zona bella ou tal, pero un elemento constante que todos din en segundo lugar é o ben que se come. O ben que se come, o variado que se come, o ben que se desayuna, o ben que se cea, o agradable que son os sitios para comer ou para cear ou para... Entón, claro, en Galicia non hai un centro de cultura gastronómica como xa hai en España en varias comunidades autónomas, e hai, por suposto, en Europa en moitos lugares. Nos consideramos que é unha oportunidade para poñelo en marcha. Obviamente sería un espazo físico, pero que, en fin, pode empezar a funcionar tamén sen ter unha sede física, pero o obxectivo sería que fose un espazo físico no que, por unha parte, se catalizase, se recollesen os elementos da cultura gastronómica de Galicia, incluso se musealizase, en certo modo, a cultura gastronómica de Galicia para mantela viva, pero tamén un espazo vivo, non? Donde houbera exhibicións de cociñeiros, presentacións de produtos de gastronomía de Galicia, de gastronomía de Santiago, un espazo ao servizo de todos os elementos da cadena de valor da gastronomía de Galicia. Porque, claro, hai unha cousa que moita xente non sabe, pero das 25 primeiras empresas de Galicia, 15 son de sectores vinculados á alimentación. Das 25 primeiras, 15 ten que ver coa comida, porque ou son lácteas, ou conserveiras, ou cooperativas de tal, ou de cerveza, ou 15 das 25. Por tanto, non só é o atractivo que ten a gastronomía no plato, sino a importancia económica que ten todos os elementos da cadea de valor da gastronomía, desde o productor, o distribuidor, o transformador, o cociñeiro, etc. E isto tamén vai na liña, obviamente, de sostibilidade e economía circular. Estamos falando de produtos con indicación xeográfica de procedencia ou denominación de orixe galega, produtos de proximidade, incentivar, por tanto, a cociña tamén
de proximidade e, en certo modo, tamén, bueno, pues poñer en valor o que é propio. Bueno, en fin, paseime xa máis do que quería, pero en todo caso creo que queda algún tempo, eu teño algún tempo, se queredes. Estamos un minuto máis que comezamos un pouco máis tarde. Sí. Bueno, aquí empezamos un pouco con sí. esa, sí. un pouco algunas reflexiones, algunos comentarios, ¿sí? Que iba apuntando algunas cosas para sí. que no se me olvidase, ¿no? Porque de alguna manera cuando pensamos en el turismo en Galicia, pensamos en patrimonio, en cultura, en identidad, en el camino de Santiago, en naturaleza también sí. y en gastronomía, por supuesto. Entonces, claro, todos y cada uno de esos elementos es lo que nos definen, porque somos muy distintos a otras zonas en España y realmente cuando estás en el extranjero y a lo mejor te preguntan pues dónde vives y tal, pues la verdad es que no somos tan conocidos como pensamos. Pensamos que somos más conocidos y demás, pero la gente identifica poco Galicia y a lo mejor Santiago, si tiene a lo mejor alguna raíz cristiana, o sea, debido a la religión, al camino. Pero no es tan común. Santiago más que Galicia, curiosamente. Sí. Yo, vamos a ver. Ahora mucho más sí, por el camino, sí, muchísimo sí, más. Sí, sí. Es decir, cuando, si tienes que identificar, yo me acuerdo que cuando nos viajamos hace ya años, le decían, ¿cómo conocían Galicia? Por el Deportivo a la Coruña. Sí. Entonces nos conocían por eso. Ahora nos conocen más por el Camino de Santiago. Pero todavía tengo que decir en cada reunión con tal, ¿dónde está? ¿Y dónde es? ¿Dónde? Pues es, no, es sobre Barcelona, no al otro lado, encima de Portugal. Entonces, yo creo que eso es, evidentemente tenemos un reclamo turístico en alza, a pesar de que me llama la atención el tema de que es que los niveles están en niveles... Pero estamos estabilizados altos. A un nivel muy alto. Sí. Y hay una pequeña trampa que yo no he dicho, pero que puedo decirla ahora. A ver, son datos del INE, del Instituto Nacional de Estadística. Estos datos del INE no computan las pernoctaciones en pisos turísticos. No computan las pernoctaciones en viviendas de uso turístico, en pisos turísticos. Claro, los pisos turísticos han crecido a lo largo de estos... Es que realmente, a ver, hace 10 años casi no había pisos turísticos. O sea, claro. Entonces, es cierto que en nivel estadístico nos mantenemos ahí, pero en la realidad... hemos incrementado un poco, a ver, tampoco de una forma disparada, ¿no? Pero sí que hemos incrementado un poco el nivel de Santiago. Yo hablo de datos de Santiago, que son los que consulto en el INE y los datos que más o menos tengo, ¿no? Pero también es cierto que la estructura hotelera es más o menos la que es, o sea, claro, que ha cambiado tanto. No, claro, sí, hay sí. hoteles más o menos pequeños. Sí, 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 hay muchos pequeños. Sí, bueno, y hay una cosa que a mí me preocupa, que es que a lo mejor poco tenemos que, o sea, en el plan del concello, pues, poco a lo mejor tiene que jugar ahí, ¿no? Pero el tema de la gestión y de la conectividad de los vuelos sí. con España, o sea, con sí, destinos europeos, pero también con España. ¿Qué nos pasa ahí? Bueno, a ver. Claro, a ver, yo vengo aquí como concejal de ayuntamiento, no voy a, o sea, tengo que sacar pecho de los datos, pero son datos, los que os voy a decir. Ahora mismo estamos en un nivel de conexiones internacionales el más alto que hemos tenido nunca. Ahora tenemos 16 conexiones internacionales estables, nunca hubo tantas. Por ejemplo, con Francia tenemos 3, nunca había habido más que París. Tenemos Dublín, Londres con 3 compañías, tenemos Bruselas, tenemos Ámsterdam, tenemos 2 conexiones a Italia, luego hablo de Roma, tenemos 2 conexiones a Italia, tenemos, tenemos algún borrón, por ejemplo, Roma, no tenemos conexión directa con Roma, es muy difícil porque Roma tiene un aeropuerto,
extraordinariamente saturado, donde los slots, los tiempos para tal son carísimos, y entonces las compañías, sobre todo las de low cost, que son las que tienen gran parte de los vuelos en Santiago, sea Vueling o sea Ryan, pues claro, no tal. Entonces ahora mismo tenemos Bolonia y tenemos Bérgamo. Tenemos dos en el norte y ninguno en el sur. Nos ha fallado algo. Teníamos, es más, lo había anunciado, la TAP había anunciado un vuelo con Lisboa, Coruña lo tuvo. Santiago no lo tuvo, Coruña. Bueno, había anunciado una conexión con Lisboa, con dos vuelos, uno por la mañana y otro por la tarde, porque los hacía pensando en las conexiones con América, o sea, en servir de puente para las conexiones con América. Y claro, vino la pandemia, la TAP está en una situación de crisis tremenda y tal. A ver, este año vamos, el aeropuerto casi con seguridad, a pesar de la huelga de Ryanair, y este año con seguridad vamos a superar el número de pasajeros del 2019 en Santiago. Vamos a superar el número de pasajeros del 2019. Porque, entre otras cosas, y no sé, bueno, aquí claro, ahora me pongo el traje de santiaguez compostelano. Santiago tenía, antes de la pandemia, el 56% del tráfico aéreo de Galicia. El otro 44% se lo repartían Coruña y Vigo. Ahora tiene el 70%. Ahora tiene el 70% del tráfico aéreo de Galicia. Pero, por ejemplo, viajas a Madrid, a Barcelona y dices todo. Claro, y si terminamos el año, con mayor número de pasajeros que en el 2019, pues claro, tendremos el 70% del mayor número de pasajeros que ha habido. Tenemos algunas cosas que a mí no me gustan y es muy difícil pelearse con ellos. Claro, nosotros nos peleamos, en fin, es David contra Goliat, ¿no? Con Madrid, pues ahora no tenemos las conexiones que hubo en otras épocas. O sea, ahora no te puedes ir por la mañana temprano y volver por la noche tarde, porque no te, por la mañana temprano sí te puedes ir, pero por la noche tarde, yo recuerdo que había un vuelo, vine algunas veces en él a las 11 de la noche. Ahora, ¿por qué? Bueno, pues porque, claro, las compañías ajustan mucho en función de la demanda. Y hay otro elemento, o sea, hemos multiplicado por no sé cuántos los pasajeros en tren, y sin embargo no ha tenido incidencia negativa sobre el avión. Eso era algo que mucha gente presagiaba, ¿no? Dice, bueno, es que van a caer los pasajeros. Hay pocos vuelos a Madrid. Claro, hay pocos. Es por eso, sí. Vuelos van a sí, van, sí, sí. Pero bueno, es que es una cosa y los que trenes también, ¿eh? Y los trenes también, sí. Una cosa más, y es sobre el tema de los alojamientos turísticos, ¿no? Los alojamientos turísticos, claro, es cierto que ofertan un tipo de alojamiento distinto, con un servicio distinto, más enfocado a grupos, a familias, y que da un servicio que puede ser de mejor o menor calidad, pero también es cierto que a veces se come todo el mercado y que generan zonas conflictivas en pisos, que todo es un alojamiento turístico y que ahora alquilar es imposible, ¿no?, en determinadas zonas. Y veo que, por ejemplo, una persona que quiera alquilar ahora un piso en Santiago, pues se encuentra con limitaciones y dicen, esos son los alojamientos turísticos. ¿Han crecido tantísimo? Sí, han crecido mucho, han crecido mucho. No son el único elemento que determina el que haya pocos pisos en oferta de alquiler, pero son un elemento que ha venido a incidir sobre otros. A ver, los pisos turísticos son una forma de alojamiento turístico que ha venido para quedarse porque lo hay en todas partes. Hay gente, sobre todo de determinadas cortes de edad y tal, que busca ese alojamiento ya directamente y que viaja así, ¿no? Porque le gusta más, porque, bueno, pues economiza más, sobre todo exactamente, familias con niños, tal, bueno, o grupos, tal.
Nosotros ahora mismo estamos, tenemos en marcha una modificación del Plan General de Ordenación Municipal, porque jurídicamente nos dijeron, bueno, tanto los responsables de urbanismo como de la asesoría jurídica del Ayuntamiento, que era la forma de garantizar eso, no a través de una ordenanza, sino de una modificación del Plan General, de una modificación de los usos de las edificaciones. Entonces, estamos haciendo una modificación del plan general que en el conjunto de la ciudad, no en el casco histórico, donde eso ya se hizo en el gobierno del mandato anterior, sino en el conjunto de la ciudad se limite la posibilidad de establecer pisos turísticos a un determinado nivel de los edificios para que no molesten al conjunto del tal, y si acaso con una cierta liberación. Durante eso aún están trabajando en ello, y hay que, esto obviamente tiene que ir al pleno, hay que consensuarlo políticamente y tal, ¿no? Igual permitir que un par de meses al año, pues sí, se puedan, pero a ver, es un tema delicado. En todo caso, yo por eso lo decía, en todo caso, claro, ahora hay un problema de determinados establecimientos que, según el criterio del ayuntamiento, bueno, lo habréis visto en la prensa estos días con declaraciones de unos y de otros. Según el criterio del ayuntamiento, no están en situación legal y, sin embargo, la Xunta digamos que los ha inscrito en su registro de pisos turísticos, porque nosotros entendemos que la propia normativa de la Xunta exige que tengan cumplidos los requisitos en el ámbito municipal. Y para nosotros los requisitos en el ámbito municipal es que tengan una licencia para desarrollar esa actividad. Y la Xunta no comprueba eso y los inscribe con una declaración responsable. Dice, sí, cumplo todos los requisitos al registro. A ver, en algunos casos se ha ido ya por vía judicial y todos le han dado la razón al ayuntamiento. Y ese es un tema que habrá que resolver. O sea, a mí no me gusta, y lo digo sinceramente, a mí no me gusta el discurso de que no, es que el ayuntamiento quiere cerrar todos los pisos turísticos, o no, yo creo que no se puede demonizar esa modalidad de oferta de alojamiento turístico. Pero hay que someterla a exigencias y a criterios legales. Hay comunidades autónomas, Extremadura, por ejemplo, Extremadura, por ejemplo, exige que la persona que tenga un piso turístico esté dada de alta en un epígrafe del IAE, del Impuesto de Actividades Económicas. O sea, no es una actividad privada, es una actividad económica. Es una actividad económica. Aquí el decreto que aprobó la Xunta en el 2017 eso no lo exige, pero aún así nosotros creemos que hay base para exigir otros requisitos. Bueno, sí. Como no hables más alto, yo no te escucho, pero igual me traducen. Claro, é que, a ver, digamos que o sustrato básico é o mismo, o sea, a xente, os pisos ou os lugares de residencia, pues teñen uns titulares, uns propietarios, e xestionanos con criterios económicos normalmente, claro. A ver,
o tema dos pisos turísticos en Santiago tivo algúns aspectos negativos, falamos delos. Eu creo que tuvo dous aspectos positivos, que eu creo que tamén hai que mencionalos. Rehabilitáronse moitos pisos no Sanche, que eran absolutamente infumables para estudiantes, porque, bueno, se non tendes todos cara de estudiantes, prácticamente, quero decir, cara por edad, os que coñecemos pisos de estudiantes, pois sabemos que, en fin, esos obviamente non se podían alquilar para pisos turísticos, entonces sirveu para rehabilitar, tampouco é que foran grandes rehabilitacións, porque, en fin, bueno, pintar e tal, e mobles de Ikea, pero, bueno, algo é algo. Elevou a xente ao ensanche, o sea, fixo que a xente non se quedase solo no casco vello, sino que a xente tamén transitase polo Sanche, descubrise que tamén se pode comer e cear no Sanche, tal, que iso é unha parte positiva dentro do que ten. Ahora, isto xa é unha política, o que ti planteas é unha política que vai moito máis alá da política turística, non? Por iso que, por exemplo, o tema dos pisos turísticos, realmente, desde onde se está levando, o sea, levámolo, obviamente, pensando tamén na estrategia turística, pero de onde se está levando é desde urbanismo, porque hai que modificar o plan xeral de ordenación urbana para, de momento, dende logo, para evitar que ese problema se siga agravando, para que se siga agravando, non? Oye, e incluso a nosa idea é que se vaya reducindo. Alguns dos pisos que foron turísticos están volvendo ao mercado de aluguer normal, poucos aínda, poucos. A ver, tampouco é unha... A ver, eu, claro, entendo que estamos nunha economía capitalista e gañar diñeiro, pois é un obxectivo perfectamente lícito. Bueno, en fin, somos de cultura católica regular, non moito. Se foramos protestantes, sería moito máis lícito, porque para eles ser rico non é malo, o sea, a diferencia dos católicos, non? É un problema que vai moito máis alá da política turística. Hai outros ámbitos onde se podría resolver máis facilmente e é conseguindo que as vivendas baleiras, unha parte, polo menos, das vivendas baleiras, se incorporasen ao mercado. Como se pode facer eso? Primeiro, habería que establecer unha normativa que determinase que é unha vivenda baleira. Eso solo pode facer o Estado ou a comunidade autónoma. Por exemplo, a comunidade autónoma do País Vasco fixo. Determina normativamente nunha norma que se entende por vivenda baleira. Entón, unha vez que sabemos o que é unha vivenda baleira, a propia comunidade autónoma ou o concello poden decir: ah, como eu quero que as vivendas baleiras se oferten, o IBI, pois, o primeiro ano que este baleira, eu subo o 20%, o segundo o 40%, o terceiro o 60%, e o cuarto ano paga o doble de IBI. O sea, en vez de pagar 500 euros, paga 1000 euros. Ou a comunidade autónoma, como fai no País Vasco, o primeiro ano ponlle unha multa, xa non me acordo de canto é, pero fácilmente a multa é unha... xa non me acordo, 10 euros por metro cuadrado. 10 euros por metro cuadrado. Que non é pouco, porque son unha vivenda de 100 metros son 1000 euros. Non? Eso é o primeiro. Bueno, eso son medidas para incentivar. Oye, claro, hai que definir ben primeiro que baleira, porque ti podes decir, oye, eu poño a en aluguer non me alquila ninguén, oye, non é culpa miña, bueno, pero iso xa non é, claro, iso di, oye, son as que non están ofertadas a un precio de mercado, as que tal, se está ofertada a un precio de mercado e non alquila, oye, mala suerte, non se van a meter unha multa por riba, non? Pero ese, por exemplo, sería un elemento determinante, porque en Santiago non hai máis viviendas baleiras que en outros sitios, a veces se di que hai non sei cantas mil. Sí, hai no Ensanche, en outros barrios periféricos, hai vivendas baleiras. Con que se puñesen no mercado un 30% desas vivendas,
non iba a haber presión de alquiler, porque probablemente estarías poñendo no mercado pois unhas 1.500 vivendas máis, son moitas para unha cidade como Santiago. Sí, porque tampouco hai son moitas. Os estudiantes sí. Que había antes. Claro, non hai. Claro. Sí. Unha cuestión super rápida, se ninguén que intervir. Bueno. E sobre todo por as limitacións que teñemos concellos. No, bueno, sí. Nos gusta a política municipal, por desgracia, sabemos que os concellos, inda que queran, non poden facer todo o que quixan. Entonces, bueno, estando para Limontol, sí, Gato, sí, que é unha bronxa tremenda, sí, non? Sí. Entonces, claro, aquí comentar varias cousas, bueno, o das vivendas políticas xa se comentou, pouco se comenta que esas posibilidades que temos con proyectar. Outra cosa que me interesou foi o tipo de negocio. Comentabas de promocionar certos sectores, o tipo, non, sí, zona bella. Digo, que posibilidades ten o concello de facer isto reais? Pois poucas, pero claro. A ver, os concellos ten a capacidade de determinar usos do solo e usos das edificacións. Que son usos? Pois usos son uso residencial, uso urbanístico, o sea, uso comercial, uso hoteleiro, pero claro, por exemplo, uso comercial, o sea, un local é comercial. Claro, ti non lle podes decir o dono do local, non me poñas unha tenda de recordos, ponme unha sombrerería. Bueno, a sombrerería, por sorte, aínda aguanta. Veremos que aguanta. Sí, sí, sigue, sí, sí, a sombrerería sigue ali, na rúa do Vilar, pero claro, a librería González, ti non lle podes, bueno, non sei, vos igual xa non a coñecestes, pero donde hai ahora unha pizzería, na rúa do Vilar, no encontro, había unha librería que durante moitísimo tempo foi a máis grande de Compostela, hasta que se abreu Follas Novas, pero conviveu durante moitísimo tempo con Follas Novas, era unha librería fantástica, pero claro, como tantos negocios en Galicia e en Santiago, era un negocio familiar. Un negocio familiar sen ninguén que continúe a actividade familiar. Entonces, claro, ti non podes obligarlle, o sea, sería un pouco, ademais, kafkiano, non? Obligar a alguén a manter un tipo de negocio determinado. Claro, a ver, as normas de competencia da Unión Europea, incluso as normas de competencia nacional e tal, non se permiten facer ese tipo de intervencionismo. Digo, usted poña unha tenda de sombreiros, usted poña unha librería. Aparte de que, moi ben, pois vendo o baixo, obrígalle ti o outro, non? É un problema que non é só de Santiago, claro, por exemplo, das tendas, o das tendas estas de souvenirs, que en Santiago, claro, se concéntranse moito na Rúa do Franco, na Rúa do Vilar, algo na Rúa Nova. Despois, por exemplo, pois en Calderería, nas Orfas, en No Preguntoiro, hai poucas, aí realmente non ten incidencia. Concéntrase, pero é unha concentración, bueno, pois que ten Salamanca, por exemplo, ou ten Toledo tamén, por exemplo, non? Entón, no grupo de cidades Patrimonio da Humanidade de España falamos algunha vez desto, non? E non temos, non hai un instrumento, como ti decías ben, non temos un instrumento, claro, que podes facer? Pois algún tipo de incentivo fiscal, pois eximirlle o IBI ou tal. Sí, pero claro, pero normalmente o fenecemento deste tipo de establecementos, que é o que abre a porta a outros, ven por a falta de continuidade no negocio familiar, casi sempre por a falta de continuidade no negocio familiar. Unha pregunta, e eu creo que ya vamos acabando, porque sí, pasar, perdón, porque tal, sí, sí. A mí me preocupa muchísimo el tema de el cierre de negocios. El cierre de negocios en la zona vieja, bueno, y tal, pero en la zona nueva es que es demencial, ¿no? Es decir, esta también, y esta también. Y entonces, desde no sé. El punto de vista, claro, esto es más a nivel ayuntamiento, pero ¿cómo lo ves? Pues mira, yo no sé si darte una respuesta haciendo una pregunta a gente que nos ve. Cando foi a última vez que levantade a man os que comprastes a última vez unha prenda de roupa nunha tenda? Vale. Nunha tenda física, que fostes a unha tenda.
levantade a man, bueno, bastantes, estades moi por arriba da media, levantade as man os que comprastes unha prenda de roupa por internet. Non? Claro, últimamente, tamén. Pois é que o comercio electrónico está matando o comercio. Dura tanto. Sí, está, pero é que crece, os bancos fan seguimiento das compras do tipo de compras, é un crecemento constante. E a pandemia foi terrible para eso, porque a xente estaba na casa, tiña acceso a tenda, e compraba por internet. E moita xente que antes non compraba por internet, enganchouse na pandemia a comprar por internet. Saleume mal o experimento porque afortunadamente esta xente compra nas tendas. Eu non son capaz de comprar unha prenda de roupa, nin uns zapatos por internet porque me gusta probalos, pero outras cousas recoñezo que, oye, pois unha sartén igual a compro por internet. Hasta farmacias, sí. Pero eso, a ver, hai o elemento do que eu falaba antes en cidades como Santiago é moi importante. O sea, aquí o comercio é familiar. E cando hai ruptura, os fillos do comerciante, por fortuna ou por desgracia, non sei, é igual, pois seguramente estudiaron unha carreira, e un é médico e outro non sei que, e non queren seguir coa tienda. Entonces cerran a tienda cando se jubila o titular. O elemento do comercio electrónico é determinante, porque está comendo día a día. E tamén os alquileres que a veces se pagaron moitísimo. Eu conozco comercio, comercio que digo, moi próspero, que tuvieron que cambiarse de lugar. Pero e aí, aí volvemos outra vez ao mesmo, estamos nunha economía de mercado, claro, disti, se hai moitos cerrados xa baixarán os precios. Pois non. Pois non baixamos precios. Aquí, por exemplo, cando foi o tema da pandemia e se falou da conveniencia de que os titulares de baixos home negociasen co tal, houve unha resistencia tremenda. Eu creo que en moi poucos casos se conseguiu que houbera unha reducción de alugueres, a pesar de estar os locales cerrados, en algúns casos un ano entero. E máis, Yo conozco exactamente uno en pleno centro que estuvo sin alquilar ese local por lo menos 4 años. No, pero digo os que estaban cerrados, cafeterías sí. Y tal, que estaban cerrados porque non podían abrir y tal. Oye, que dice, oye, que non podo abrir. Baixame un pouco e tal. Mira. Pues bueno. Pues agradecemos a túa presencia, que sacaras un oco para vir aquí este curso de verán, porque, bueno, tamén procuramos ter a visión de todo, de un espectro moi amplo de xente, e as administracións están incluídas, non? Quer dizer, tamén, aquí vou xente a contar cousas desde o punto de vista académico, empresarial, e, bueno, e as administracións tamén son desparte da sociedade, así que pues sí. Tamén hai que contar este tipo de cousas. Moi ben.